Festas dos pueblos eran máis ou menos como agora, traían unha orquesta. No meu pueblo facían a Virgen dos Dolores, que era aos 15 días de Pascua, e traían unha orquesta bastante boa, era unha festiña ainda grandiña. E nos vários pueblos igual. Despois na casa de comer, normalmente había conexos, asábase conexos ou polos, tamén naqueles tempos ainda se facía arroz blanco, para o postre, e facían, despois acórdome xa era algo máis grande, a miña madre e a miña tía xuntábanse e facían uns roscós dulce, uns como bizcochos, non? Que fariña, ovos e namais, e botaban algo de royal para que medrase. E pois por riba xa me mandaban a min que adornase con clara de ovo, facíalle un caracoliños todo ao redor e así uns puntiños polo medio. E era como unha tarta, porque era como unha tarta. E pois facían tamén un roscón, así, pero eses non lle poñían nada.